O sector dedicado ao cultivo de produtos do mar disporá de 6 millóns de euros de apoios en 2021 para compensar a perda de ingresos deste ano pola COVID-19. Esta acción súmase aos 10,4 millóns habilitados en 2020 no marco do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, destacou unha vez máis os esforzos da cadea Mar Industria de Galicia no subministro de produtos do mar durante a crise do coronavirus e salientou que o plan Aventamar, deseñado pola Xunta para impulsar o sector marítimo pesqueiro tras a pandemia, conta cunha liña de apoios de 6 millóns de euros para o sector dedicado ao cultivo de produtos do mar co obxectivo de compensar parcialmente as caídas de ingresos rexistradas durante este ano de outros 10,4 millóns postos a disposición das empresas en 2020 para melloras nas súas estruturas productivas. Esta medida enmárcase na liña que o plan dedica á dinamización e solvencia xeral das empresas e profesionais, unha das 5 que inclúe Aventamar, dotado con 77 millóns de orzamento para este ano e 14 para 2021. Nesta liña, a titular de Mar lembrou que o sector tivo que adaptarse ás circunstancias, modificar as súas dinámicas de traballo e adoptar as medidas preventivas necesarias e, ao mesmo tempo, sufriu perdas como consecuencia do peche da canle Oreca e a paralización da exportación. A liña de apoio de 6 millóns de euros destinada ao sector de cultivo de produtos do mar procede do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca e de fondos propios da Xunta e pretende compensar parcialmente as caídas de ingresos rexistradas polas empresas e estará á súa disposición en 2021, cando coñezan con exactitude o impacto da crise nas contas do presente exercicio.